boa tarde para lanzar poemas ás redes, e seguro que alguén o recordará. Imos comezar con 3 composicións de María Rosendo, unha viguesa do 1984. É poeta, técnica de igualdade e intervención social, facilitadora de grupos desde a perspectiva de xénero. Dase a coñecer no mundo literario no 2010 cando gaña o Premio de Poesía Xosé María Pérez Parallé coa obra Nómade, onde xa se albisca o carácter feminista e de denuncia social da súa poética. Participa en diversas publicacións e libros colectivos, así como en diferentes espazos activistas onde lle pon corpo á poesía para crear contradiscurso. Nesta liña, no 2017, participa no encontro Arrincando Marcos, que sairá un libro homónimo, obra colectiva con varios poemas sobre o conflito das persoas refuxiadas. No ano 2017 gaña, xunto con Andrea Nunes Brións, o Premio de Poesía Erótica Illas Sisargas, coa obra Diáspora do Amor Baleo. A raíz deste poemario, as autoras foron convidadas en xuño de 2019 ao Festival de Cultures Lesbianas Visibles en Barcelona para performar os seus textos coa traducción simultánea ao catalán da poeta Sonia Mou. Este encontro xorde o proxecto de traducir a obra completa ao catalán nunha edición bilingüe que está a piques de chegar ás librerías. Os poemas de María Rosendo foron versionados por grupos musicais de diversos xéneros, como Sacha na Horta, Agropunk, Charanga, Manuel Paino, música para orquestra de cámara, e Menina Arroutada, trap e hip hop. A escritora di de si mesma: ás veces máis da cabeza, ás veces máis do corpo, de corazón intenso e raíces feridas. Se fose planta, sería un toxo. Se fose unha cor, sería azul. O amor pensa tanto como a xente. Feminista, soñadora, paxaro aprendendo a voar. Ao confinaren as xa confinadas, as putas ficaron sen traballo, as presas ficaron sen visitas, as loucas ficaron no seu mundo interior. Ao confinaren as xa confinadas, daquela, houbo unha oportunidade para que o resto das mortais, estas brancas de clase media acomodada, as lidas e estudadas, progres con calefacción na casa e carros de primeira mão pagados, nos decatáramos do sentido da fraxilidade. A fraxilidade non era, como nos venderan, debilidade, falta de valía, fraqueza. A fraxilidade era unha condición inherente á vida, a certeza de que en cualquier instante podía rematar. Ao confinaren as xa confinadas, tivemos a ocasión de sentir o micelio que nos une, a mesmedade humana. Fora a oportunidade para reventar diques, fachadas, mentiras, a raza, o sexo, o tempo, a razón. Lugares sobre os que nos ereximos tan infelices de nós. Mas olla como 365 días após a eclosión do sistema, a roda continúa a xirar. E as lidas xuntámonos nos días do Señor para pedir, porque chegue unha vacina que nos permita continuar cos nosos privilexios ben sostidos nas maus. Que o terror desta pandemia e a soidade coa que nos fixo conectar sirvan para procurar as que xa estaban soas moito antes de isto todo comezar. Xa non soño para as crianzas do futuro. Agora soño para nós, estas adultas que deixamos o sentido do abrallo esquecido nalgún lugar. Soño por organizarnos para o recuperar, montar unha expedición cara atrás, ir botando polas beiras todo o aprendido. Descubrirnos nos ollos de quen observa por vez primeira, no interese vivaz da curiosa, na inocencia da menina que fomos. Xa non soño para as crianzas do futuro. Agora
Soño para o presente, porque a forma daquelo que veña comeza, e sabémolo, comeza con nós. E de seguido imos coa voz persoal dunha autora polifacética, Lucía Aldán. Naceu na Coruña en 1982. Iníciase na poesía durante a adolescencia, etapa na que se fai con numerosos premios literarios para novos creadores. Axiña inicia unha carreira paralela no mundo da música, do guión e da animación cultural, eido no que destaca como coordinadora do certame de narrativa do Concello de Tui. É unha poeta oral que leva máis de media vida recitando nos escenarios máis variados. En 2005 xúntase coa poeta María Lado, con quen continúa ofrecendo espectáculos poético-musicais polos teatros, salas de concertos, festivais e centros de ensino do país e máis alá. Xuntas son Aldao Lado, o irreverente dúo poético que mestura a poesía, o humor e a música nun exercicio de comunicación directa cos espectadores. Algúns dos seus espectáculos son Onde espea un cubata e se quite un soneto, Moita poesía, pouca diversión, Con 10 poemas por barba, After, Sempre en Ibiza, Pendancia e oso, Vinistes las gallegas y trajistes la lluvia, Cría fama e bótate a correr, ou Furia necesaria. Tamén, xunto a María Lado, leva 9 anos realizando a adaptación teatral e musical de obras de literatura infantil para o Salón do Libro de Pontevedra, acompañadas polos músicos do Seminario Permanente de Jazz, con títulos como A ovella en Gracia. O seu primeiro libro individual, Todo isto antes era noite, publicouse en decembro de 2018. Os seus poemas atópanse espallados en numerosas revistas e publicacións colectivas. Lucía é unha das figuras máis salientables do grupo poético Poetas da Hostia, desde onde se organizaron recitais colectivos como A Hostia en Verso ou Merenda Cea, que supuxeron unha escola de recitado para poetas de toda Galicia. Comparte con Diego Delgado o proxecto musical Aldao, que se fixo un oco na escena musical barcelonesa e galega a finais do 2000. Forma parte do elenco da obra de teatro Liberto, onde tamén se encarga da parte musical, pola que foi galardoada nos premios María Casares 2000. Feliz Día da Poesía a todo o mundo. Non é que as vistas das fiestras do pasado sexan mellores ca estas, pero a nostalxia pórtase mellor cos ollos postos noutras ventás. Agora que o monte é fume, por unha vez en sentido figurado, agora que se nos enche a boca ca resiliencia, o que ven sendo ira contida, agora que escribir sobre a pele en contacto é unha soberbia. Xa non hai lugares, amiga, só lugares comuns. É terrible para a poesía. Eu estou afeita ás ventás que se abren a mundos pequenos. De todas as casas que habitei, as obrigadas e as escollidas por min, digo, non casas de colegas, non casas de amores. Só unha tiña unha vista alucinante desde dúas das ventás, a da cociña e a dun cuarto que non era o meu. E a dun dos baños, que con certo grao de apertura eras quen de ver atracar os transatlánticos mentres te duchabas. Desde o meu cuarto, naquela casa do barrio coruñés no que sempre quixera vivir, víase ao fondo a cúpula do planetario e unhas cantas árbores. Víase tamén a casa na que eu nacera. A casa na que vivía a miña familia cando eu nacín e na que pasei os meus primeiros 8 meses de vida. Imposible de recordar, sí, pero a min gustábame ese dato. Así era, con todo o dereito, o meu barrio. Desde a cociña a vista era moi ampla, ata o Seixo Branco concretamente nos días claros, e se che escapaba unha pinza mentres tendías a roupa, o pequeno proxectil caía no patio dun cole. Esa era unha paisaxe moi curiosa, pero o ruido que proviña dali e que se coaba ata o noso piso a min xa me era familiar, porque noutra casa na que vivín
A ventá do meu cuarto daba tamén o patio dunha escoliña, dun xardín de infancia. Eu pasaba os días ali traballando e as pequenas e os pequenos víanme cando saían o recreo e berraban: «Ola, caracola! Ola, caracola!». Xamais me molestou, fascinábame aquel bucle. Unha vez, un dos neniños, nun deses recreos, quedou dormido debaixo do tobogán. Eu víao perfectamente. Entón comezou a chover. A profe meteu o resto para dentro e esqueceu ese fora, o que descansaba placidamente. Eu berreille: «Quedouche un fora, faltache un neno, debaixo do tobogán hai un neno». E levouno así desnortadiño para a clase. Non o salvei de nada, a verdade. Na actualidade, desde o meu estudio de agora, que é o meu queridísimo cuarto propio, as vistas das que máis disfruto son as da pantalla desde onde escribo. Desde a ventá vexo pouco máis que a casa dunha señora que tende os calcetíns poñendo 3 pinzas a cada un. 3 pinzas por calcetín nun patio interior por onde case non corre o vento. Hai poetas que, de se poder reencarnar nalgo, probablemente o farían esas diminutas fadas fermosas e laboriosas que voan entre as flores, que co comezo da primavera están máis presentes. Senón que lle pregunten a Antía Otero, a seguinte poeta que vai compartir connosco as súas creacións. Naceu na Estrada en 1982. Licenciouse en Historia da Arte pola Universidade de Santiago e formouse académicamente no eido da práctica escénica e o cinema. Ademais de escribir, tamén traballa no mundo da edición e coordina cursos de arte, poesía e escrita creativa. Dende 2014 codirixe o proxecto cultural e a editora independente Papiario, xunto coa tamén poeta Dores Tendrás. En 2003 gañou o 7º certame de poesía Francisco Añón o libro De Porta un horizonte e publicou os poemarios Son da Sordeira, editado por Espiral Maior, Retrovisor, finalista dos premios da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega no ano 2010, e Cuarto das Xaveres, premio na segunda gala do libro galego, estes dos últimos editados en Xerais. O Branco non pinta, publicado no ano 2017, é a súa primeira incursión como autora na literatura infantil. Desde os seus comezos participa en numerosos eventos literarios, entre eles no ciclo Poetas Inversos, que unha vez ao mes reúne autores e autoras de Galicia e de outros lugares nun acto aberto a calquera persoa disposta a se deixar seducir pola forza da palabra e o diálogo con outras disciplinas creativas. A súa obra, que se pode atopar en revistas, obras colectivas e antoloxías, foi traducida ao castelán, o inglés e o alemán. Antes de que o tecido enquiste e nazan cancros de 7 bocas, saberás que levo o gume da gadaña cravada nos pés e un adival butano como a perfecto bondage. Que a seda branca onde criar vermes apodrece nos vestidos das miñas mulleres, nos baúles románticos, madeira, pan de ouro, onde soterrar a ansia, os brindis, os cantos de sereas e odiseas que xa están escritas e dormen con Homero, nas caries das abellas, no padal da naftalina. O cheiro curte no centro deste cuarto, pero a lámpada segmenta a infección. Divídea entre o que arde e o que manca. Nun estado bífido no que degustar misiles e outras bombas de palenque sobre manteis escuros, encadrando vanitas, bodegóns e paisaxes inglesas en tormenta perpetua, cun Turner famélico na proa, pintando aquel barco que encalla. Unha e outra vez, nas atmósferas, nas selvas, nas sabas, nos eses que atravesei de sentada,
ata chegar aquí. A creación doméstica. Nun conco de cerámica, manteiga e azucre. Misturo. Ovos da casa, fariña, levadura, toque de canela, vainilla en punto. Misturo. Removo coas mans, cos dedos. Compáctase. Este rico amasa. Fariña na mesa e evitará que se pegue. Este ricoa, córtoa, moldes de figura humana, dentes e coiteladas de metal nas siluetas. Ampliar o número ata infinito. Galletas, ovella doli. O forno arde, sempre a 180 graus. Temperatura de repostería a 180 graus. Meter figuras no forno. Cócense xuntas. Tócanse a punta dos dedos. Salivan manteiga e aceite nas coxas. Tórranse. A cociña é un holocausto e eu, a mellor das dirixentes. Disfruto. Auguro deformidades. Nalgunhas a cabeza quedará grande en relación ao corpo. Outras serán delicadamente coxas. Non fago ciruxía, non as decoro, non pinto ollos, boca, nin sorriso. Vivirán nas vosas mans como saíron do forno. Perfectas, taradas, tan mortais. A historia comeza xusto agora, cando o sangue xa non ole o néctar das paisaxes e o lagarteiro voa abaixo adaptándose ao clima.